Ola, xente do Ies da Costa. Hoxe imos centrarnos na materia de lingua galega, concretamente nas variedades dialectais. Este vídeo está pensado para a xente de cuarto da ESO, mais pode ser utilizado por xente tanto de cursos anteriores como de cursos posteriores, ca súa debida adaptación. Entón, partimos da idea de que a dialectoloxía é a ciencia lingüística que estuda as diferentes maneiras de falar dun territorio. Nós imos concretarnos no territorio galego, no que existe unha gran diversidade entre as distintas zonas. Hai moitos factores que influencian que unha zona fale dunha maneira ou outra e partimos da propia xeografía, é dicir, observamos que hai montes, ríos e montañas que dividen certas áreas xeográficas e isto ao longo da historia o que provocou é que as xentes de diferentes zonas non se mesturaran moito e a lingua se mantivera dunha maneira ou outra distinta dunha zona ou doutra. Entón, partimos da base de que hai tres importantes bloques dialectais, é dicir, tres zonas cunhas características máis ou menos comúns que se diferencian unhas da outra. Temos na parte oeste o bloque occidental, despois o bloque central, que é o máis amplio, e o bloque oriental, que está xa pegado coa fronteira co resto do territorio español. Entón, estes tres bloques teñen unhas características que os diferenzan os uns dos outros. E son os fenómenos lingüísticos que imos comentar a continuación. Un fenómeno lingüístico moi diferenciador sería o seseo, que é un fenómeno fonético. Como xa sabemos, o seseo consiste na pronuncia de palabras que gráficamente están escritas co son C e que se convirte nun son S. Polo tanto, o seseo consiste principalmente en vez de decir zapato, diríamos sapato. Este fenómeno está presente no bloque occidental, de dúas maneiras, tanto implosivo ou total como tanto total ou explosivo como parcial ou implosivo. Que diferencia hai entre estes dous? O total sería que consistiría en que o fenómeno aparecera en toda a palabra, é dicir, do comezo ao fin, e o parcial sería solo no fin, é dicir, unha persoa con seu total diría zapato e luz, pero unha persoa con seu parcial diría zapato e luz. Polo tanto, se escoitamos alguén dicir zapato, estamos no bloque occidental, ou esa persoa pertence a algunha área do bloque occidental. Se non nos coitamos, pois ou ben é do central ou do oriental, xa que en ambos os dous non existe este fenómeno. Outro fenómeno fonético sería a geada, que é a pronuncia aspirada do son G, está presente en todos os bloques. O que sí hai que ter en conta é que no occidental está presente en absolutamente todo o bloque e no central e no oriental depende da área, pero isto xa habería que aprofundar máis. Outro fenómeno lingüístico sería a formación do plural das palabras acabadas en N. Este é un fenómeno que nos permite distinguir perfectamente entre os tres bloques, xa que é distinto en cada un. No occidental, estas palabras acabadas en N farían o plural en NS. Tomamos, por exemplo, ladrón. Pois no occidental diríamos ladróns. Despois, no central, estas palabras farían o plural con S, polo tanto, de ladrón pasaríamos ao plural ladrós, e no oriental sería en IS. De ladrón pasaríamos a ladrois. Outro fenómeno estaría presente no sufixo latino anum, anam, que no occidental daría an e an, o sea, sin distinción entre feminino e masculino, e isto vémolo perfectamente en irmán, que no estándar sería irmán masculino, irmá feminino, pero no bloque occidental non diferenciaríamos entre irmán e irmá, sería todo irmán. No central, este sufixo acabaría en ao e a, polo tanto, irmán sería irmao, é o feminino,
sería irmá. E xa no oriental sería igual. Outro fenómeno sería o pronome de segunda persoa singular, que no bloque occidental sería ti, como recolle a norma, mentres que nos outros dous bloques xa sería tú. Polo tanto, o que observamos é que á hora de diferenciar os tres bloques adoita ser máis sinxelo diferenciar entre o occidental e o central e o oriental, xa que estes dous últimos comparten varias características. Despois desta breve explicación sobre os diferentes bloques dialectais, podemos destacar tamén que dentro de cada bloque existen outras divisións lingüísticas, que serían as áreas. Algúnas destas poden ser a bergantiñana, que está no bloque occidental, ou a pontevedresa ou a fisterrá. No central temos a lucouriense, por exemplo, e tamén existe unha área de transición, que sería a central ourensana, a central oriental. E tamén estaría a área asturiana, que estaría xa na zona de transición entre Galiza e Asturias, a ancaresa, por esa mesma liña cara ao sur, e máis abaixo a zamorana. Porén, non imos afondar moito nisto porque xa é nivel de bacharelato. Entón, como podemos observar, a dialectoloxía axúdanos a comprender un pouquiño mellor o funcionamento da lingua e a sacarnos desa dúbida de por que nós dicimos dunha maneira e os de Pontevedra, por exemplo, din doutra. Pois isto é o que se explica neste episodio do IES da Costa. Cabe destacar tamén que a dialectoloxía é moi rica, entón poden existir moitas palabras do noso léxico común que sexan totalmente diferentes a, por exemplo, ao concello do lado. Eso dependerá da isoglosa, que sería como unha liña imaxinaria que divide o territorio e que corta máis ou menos onde se fala dunha maneira ou doutra, así a grandes rasgos. Polo tanto, o que temos que ter moi en conta é que estas variedades dialectais, o sea, estes dialectos, non son erros. Polo tanto, se alguén che di nalgún momento ui, falas mal porque falas na túa variedade dialectal, tes que ser moi consciente que isto non é falar mal. Ao contrario, isto é o que mostra a riqueza dunha lingua, a súa variedade e a súa diversidade. Polo tanto, nunca deixes de falar na túa variedade dialectal por comentarios imprecedentes como estes. En resumo, a dialectoloxía é o estudo das diferentes formas de falar unha lingua. E no caso do galego, podemos ver que temos moita diversidade. Cada zona de Galiza ten a súa propia maneira de falar e iso é algo que debemos valorar e coidar. Así que, a próxima vez que escoites a alguén falar galego de xeito diferente ao teu, lembra que está a falar un galego tan auténtico como o teu, só dun xeito un pouco distinto. Grazas por ver o vídeo